últimas para Camariñas.eu. Para Camariñas.eu. Ese número de tanques debe de ser internacional porque en todas las partes donde siempre existe Don Manuel Pereira de Portugal. Por favor, pódeme firmar un para Luciano. Luciano, sí. Luciano. José, ou aquí ou aí. Vamos. Don Manuel. Señor Manuel. Isto que o firma despois agora dirige unhas palabras se pode a xente que está aquí. Señor Manuel. Vai falar alguén antes. Vai falar ahora. Poden firmar a mí unha para Camariñas.eu. Unha página web. A ver. Camariñas.eu. Sí. É unha página web. Unha página web de Camariñas. Moitas gracias.